2.000 euros en roubo, pero un importe en danos que podería superar os 10.000. É o balance que fan os donos do Pé de Cuba, un restaurante de Vilanova no que entraron roubar esta noite. Os ladróns romperon unha fiestra e forzaron unha porta para acceder ao interior do local. Que tal, saudos? Os responsables da tapería calculan que terán que pechar polo menos 4 días, polo que tamén dan por perdidas todas as mercadorías que tiñan na despensa. Dentro duns minutos falamos deste asunto. Agora titulares. A Audiencia Nacional decide sobre o futuro de Ence en Pontevedra. A sala encargada reuniuse hoxe para determinar se a prórroga ata 2073 foi legal ou non. Lito, rei das orquestras, cumprirá unha condena de 2 anos e 3 meses por delitos fiscais. Nun primeiro momento, a xustiza lle impoñía 12 anos de cadea. A Xunta xudica as obras de mellora do firme na estrada C305. A actuación realizarase en varios treitos do vial ao seu paso polo concello de Boiro. Cultura Noia presenta a plataforma Abelos Ainos. Trátase dunha ferramenta digital que pretende aglutinar toda a oferta cultural da localidade. E hoxe rematou o curso escolar, nos achegámonos ao Colexio da Armenteira en Meis, onde por mor da Covid organizaron unha festa alternativa ao tradicional festival. E antes de nada, e como sempre, os datos da pandemia: pequeno aumento no número de casos activos na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. O Sergas informa hoxe de 116 pacientes COVID, 4 máis que na xornada de onte. Tamén se recuperaron 9 persoas, o que sitúa a cifra real de novos contagios en 13. Con estas 9 altas son xa 14.133 os pacientes que se recuperaron nesta área sanitaria. En canto á presión hospitalaria, a área mantén 7 persoas ingresadas, unha na unidade de cuidados críticos do Montecelo e 6 recuperándose no complexo hospitalario universitario de Pontevedra. O Quirón Salud Domínguez e o Hospital do Salnés mantéñense sen doentes ingresados. O resto de casos COVID evolucionan nos seus domicilios. Nas últimas 24 horas fixéronse ademais máis de 250 PCRs que se engaden ao total de 245.426 efectuadas na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. E despois de varias semanas de baixas continuas, o volume de casos activos na área sanitaria de Santiago e o Barbanza sufriu hoxe un pequeno repunte. Pasa dos 100 positivos de onte aos 103. A nota positiva da xornada ten que ver coa baixada no número de ingresos hospitalarios. A día de hoxe tan só restan 2 pacientes ingresados, un en planta convencional e outro na unidade de críticos. Por municipios, os datos non sufriron variación con respecto á xornada de onte. Noia, Lousame, Ribeira, A Pobre e Boiro mantéñense na franxa de 1 a 9 positivos a 14 días e no resto, Muros, Outes, Porto do Son e Rianxo seguen sen casos activos a 7 e 14 días. A Audiencia Nacional decide sobre o futuro de Ence en Pontevedra. A sala encargada reuniuse hoxe para determinar se a prórroga ata 2073 concedida polo Goberno en funcións de Mariano Rajoy foi legal ou non. O peche desta edición descoñecíanse os resultados das deliberacións que poderían tardar varios días en facerse públicas. Así as cousas, o tema foi protagonista da axenda política da cidade de Pontevedra. Decidir se a prórroga que o Goberno en funcións de Mariano Rajoy concedeu a Ence para permanecer en Lourizán ata o 2073 é legal ou non. Esta é a cuestión sobre a que ten que pronunciarse a Audiencia Nacional, que hoxe se reuniu para deliberar sobre os recursos presentados polo Concello de Pontevedra, Greenpeace e a Asociación pola Defensa da Ría. Hai moitos razóns para pensar que a sentencia vai a ser favorable aos posicionamentos do Concello, non? De todas formas, se non for así, pois nos vamos a seguir loitando, porque entendemos que temos a razón e o dereito, como tuveron outras cidades de todo o mundo e do Estado, pois a deslocalizar empresas e mellorar a súa calidade de vida. Tanto o alcalde como a PDR xa anunciaron que se a sentenza da luz verde a prórroga recorrerán a decisión, dispostos incluso a chegar á Xustiza Europea. Se finalmente a Audiencia Nacional se pronuncia en contra, Ence terá que marchar no 2033. O que non é asumible é saltarse a legislación vixente e manter unha concesión máis alá do 2033. Eso é inasumible. Que poda haber un período transitorio
Si efectivamente hai vontade de trasladar, bien, pues non nos parece mal, non? Fernández Lores destacou a postura do Comité de Empresa que na reunión que mantiveron todas as partes en Madrid coa ministra de Transición Ecolóxica apostaron por buscar alternativas á ría, algo no que tamén insiste outro partido do goberno pontevedrés, o PSOE. Nós o que esperamos é que a audiencia sexa inmune ás presións do IBEX 35 que sabemos que existen. Creemos que Ence ten xa pouco recorrido na ría de Pontevedra e que en cambio ten moito recorrido económico na comarca de Pontevedra e neso temos que traballar. Quen non ve viable esta opción é a Xunta de Galicia. A Administración Autonómica e o Partido Popular alíñanse coa pasteira e ven a súa continuidade en Lourizán como a única opción. Entendemos que nestes momentos non é unha opción non garantir a continuidade de Ence e, por tanto, esperemos que o Goberno poda reaccionar. A decisión da Audiencia Nacional coñecerase nos vindeiros días. Elito Rei das Orquestras cumprirá finalmente unha condena de 2 anos e 3 meses. A pena acaba de reducirse de forma considerable, xa que nun primeiro momento a xustiza lle impoñía 12 anos de cadea. Unha sentenza da Audiencia Provincial de Pontevedra que, como lembrarán, anulou o Tribunal Supremo obrigando a repetir o xuízo. Ángel Martínez Pérez ven de ser condenado polos delitos fiscais polos que o xulgaron por non tributar o debido en impostos nos anos 2011 e 2012. Coa repetición do xuízo tan só condenan o empresario por non declarar algo máis de 320.000 euros correspondentes ao IBE deses anos. Tamén terá que pagar unha multa de 340.000 euros. Na primeira condena do 2018, ademais deses 12 anos de prisión, tamén lle impoñían o pago de case 47 millóns de euros por defraudar no imposto de sociedades, o IRPF e o IBE de 2011 e 2012. En noticia coa que arrancábamos as novas do día, rexístrase un roubo nocturno nun establecemento hostaleiro de Vilanova de Arousa. Os ladróns romperon unha fiestra e forzaron unha porta para acceder ao interior do Pé de Cuba. Os cacos fixéronse con preto de 2.000 euros, pero segundo indican dende o local, os danos poderían superar os 10.000. Os amigos do Alleo volveron a actuar a pasada noite do luns nun local hostaleiro de Vilanova de Arousa. A tapería Pé de Cuba, situada no porto vilanovés, foi a vítima dos ladróns. Os delincuentes aproveitaron que o local estaba baleiro e forzaron unha fiestra e unha porta para entrar ao seu interior. Pois forzaron unha das portas da entrada, polo que nos din na Garda Civil seguramente cunha pata de cabra, porque reventaron o cristal e os marqueados da porta, entraron ao interior da barra e forzaron e reventaron un caixeiro automático que hai coa devolución para a devolución de monedas. A cantidade de cartos roubados estímase preto dos 2.000 euros, pero dende o local sinalan que o dano causado é moito maior. Porque ao final fanche daño, porque roubar a cantidade de cartos que poidan roubar é unha cantidade importante, pero o daño é moito maior, porque falas ao mellor que non chegan 10.000 euros para reparar os daños. Entre portas, entre caixóns, entre mercancía que tiras, entonces ao final é como se che levan unha máquina tragaperras ou che levan outra cousa, levan 300 euros da caixón no caixón, pero que a máquina vale 5.000. Ao final fan máis daño que outra cousa. A alarma do local e o fume propiciou que os ladróns escapasen do establecemento. A súa identificación é complicada debido a que ian tapados cos cascos da moto, pero a Policía Local xunto coa Garda Civil xa traballan en conxunto para localizalos. Sí, está a Guardia Civil investigando, nós vamos a poñer a denuncia correspondiente, a Policía Local tamén veu por aquí para informarnos de que iban a intentar poñerse en contacto coa Garda Civil para mirar as cámaras que o Ayuntamiento puxo nas rotondas e na zona pola hora que é en sí, que non habería moito tránsito de coches, porque era un día, se digo, 1 da mañán, chovendo, non habría prácticamente xente pola calle, e intentar localizar a quen fixo daño, sí. O propietario sinala que non ten constancia de que ningún outro local sufrise un roubo nos últimos meses, polo que non ten medo de que volva a ocorrer. O establecemento agora manterase pechado ata o xoves mentres se arranxan os danos sufridos. Seguimos con máis asuntos da actualidade. A Consellería de Infraestructuras e Mobilidade vende a xudicar as obras de mellora do firme na estrada AC305. A actuación vaise facer en varios treitos do vial ao seu paso polo Concello de Boiro, onde o firme da estrada presenta un mal estado. As obras enmarcanse nun bloque de traballos de mellora en estradas autonómicas que a Xunta xudicou por un importe de máis de 850.000 euros. Ademais da reposición do firme naquelas zonas máis deterioradas, a actuación completarase coa reposición da sinalización horizontal e do balizamento, ademais do repintado da estrada. Está previsto que os traballos se inicien xa na primeira quincena de xullo.
E Pontevedra dá por rematada a reforma do antigo ximnasio da Once. A falta de pequenos detalles aínda por completar, a Escola Hungaresa de Esgrima e o Club Meis Sport de Taekwondo estrearán a vindeira semana unhas instalacións renovadas. Os traballos centráronse sobre todo na mellora da eficiencia enerxética do pabillón e na renovación de equipamentos. Nova vida pro antigo ximnasio do Colexio da Once en Pontevedra. O Concello dá por prácticamente rematada a renovación destas instalacións, a falta de colocar un pavimento especial pensado para absorber a enerxía dos impactos e reducir o risco de lesións. Desde que asinamos no seu día o convenio da Once, pois a verdade é que un antes e un despois, non? Estamos nun pabellón que necesitaba unha remodelación urxente e para darlle para que sea un equipamento realmente do século XXI, non? Os traballos centráronse na mellora da eficiencia enerxética das instalacións e dos espazos de adestramento e competición e na renovación dos seus equipamentos, obxectivos que permitiron que as obras se financiaran cos fondos EDUSI concedidos ao Concello. Supón un avance importante dentro do que é o conxunto de instalacións deportivas do Concello de Pontevedra, na mellora destas instalacións e, por tanto, na mellora das posibilidades de facer actividade física. De cumprirse os prazos previstos, a vindeira semana tanto a Escola Hungaresa de Esgrima como o Meis Sport de Taekwondo estrearán as novas instalacións. Hoxe os seus representantes estaban máis que satisfeitos co resultado. Moita máis comodidade e moita máis calidade dos adestramentos, por non falar da competición. Agora estamos un pouco na obligación aí de apretar duro e, ademais, sobre todo vindo do ano e medio que levamos, non? Que foi moi duro. Creo que tanto taekwondo como esgrima conseguimos manter a xente adestrando e obtendo resultados deportivos. Nós onde entrenamos non tiñamos esta calidade, entonces tiñamos que entrenar dunha maneira e competir de outra. Eso a veces non axuda. Aquí vamos a entrenar con todas as opcións que temos nun campeonato. Entonces o nivel se vai manter ou se vai mellorar seguramente, pero tamén temos moita gana de seguir crecendo como club, non só a nivel de resultados. O alcalde destacou tamén outras intervencións que se están a realizar nesa contorna, como a urbanización da zona para conectar o ximnasio co barrio de San Brais, a futura residencia de Amenceras Pace no centro sur ou os campos de petanca e chave. En Ribeira, o BNG recolle as peticións da veciñanza de Palmeira. Os nacionalistas instarán o Executivo a cometer diversas melloras nesta parroquia referidas á recollida de pluviais e pavimentacións na zona de Insuela, a instalación tamén de colectores específicos de aceite doméstico ou a mellora da conexión a internet. O BNG fíxose eco de varias solicitudes que lle fixeron chegar nas últimas semanas os veciños de Palmeira. Entre outras cuestións, as solicitudes van referidas á necesidade de recoller as augas pluviais e a mellora da pavimentación de viais na zona de Insuela. Esta rúa necesita que se fagan beirarrúas, necesita que se lle poñan sumidoiros de augas pluviais, necesita que se señalice tanto a horizontal como a vertical e tamén necesita que se corrixan algúns defectos que son moi molestos, como por exemplo, pois aí hai unhas canalizacións que están no aire e que cada vez que pasa un coche, pois fai un ruido espantoso, tanto de día como de noite. Parecen cousas pequenas, pero eso é moi importante porque a xente tamén ten o seu dereito ao descanso. Tamén piden a instalación de contedores específicos e a mellora da conexión a internet. Para os nacionalistas, o Partido Popular, coas súas políticas, segue a esquecer as parroquias. A que abandone a súa política de discriminación coas parroquias de Ribeira e invista os cartos necesarios para dotalas de servizos e das instalacións que merecen. Os nacionalistas tamén mostraron a súa postura sobre o recente peche da oficina de Abanca nesta parroquia, que supón un problema para moitos residentes. O BNG anunciou que levarán o tema ao Parlamento galego e reclamarán tamén que o Concello retire os cartos públicos desta entidade bancaria. Hoxe remata o curso escolar e nós estivemos no Colexio da Armenteira, no Concello de Meis, para ver que argallou a rapazada para darlle a benvida ás tan merecidas vacacións de verán. Falamos deste asunto de contado logo da publicidade aquí nas Novas do Día. Aí estamos, nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. A Deputación de Pontevedra destina máis de 4 millóns de euros a axudas de carácter social. Son cartos dirixidos a entidades sociais que traballan con persoas en situación de vulnerabilidade e a concellos de menos de 20.000 habitantes. Esta contía supón un 3% máis que no ano pasado para cubrir o incremento das necesidades derivadas da pandemia.
todos os concellos, en maior ou menor medida, todos, goberne quen goberne, fixeron un esforzo enorme de atención á xente, non, que foi máis vulnerable por esta situación de pandemia. Para axudar a cubrir estas necesidades, a Deputación adiantou a convocatoria 2 meses, polo que xa está publicada dende xaneiro. Os 4 millóns de euros divídense en 7 liñas de financiamento. A que conta con maior contía é a dirixida ao Plan de Cofinanciamento de Servizos Sociais Comunitarios Municipais, dotada con 2,5 millóns de euros. As axudas nominativas a entidades sociais, as subvencións por concorrencia ou a teleasistencia son outras das liñas ás que achega fondos a Deputación de Pontevedra. Carmela Silva recordou ademais que no 2020 destinaran 1.200.000 euros dos fondos provinciais a un apartado de axudas extraordinarias para reforzar os servizos de atención ao fogar, a compra de material anti-Covid ou a desinfección de espazos públicos para os concellos de menos de 20.000 habitantes. A Pobra acollerá unha charla relativa ao acollemento familiar. Será o vindeiro día 29 deste mes, ás 8 da tarde, no auditorio do Museo Valle Inclán. Estará impartida pola Asociación Galega de Familias de Acollida Acougo. Baixo o título Contigo Florece, xerando cultura de acollemento, o próximo 29 de xuño, ás 8 da tarde, terá lugar unha charla no auditorio do Museo Valle Inclán. Nela darase información sobre o actual sistema de acollemento familiar. A proposta parte da Concellería de Servizos Sociais. Este convenio de colaboración é para facer distintas actividades e, sobre todo, con uns obxectivos moi claros, que é a de facer actividades e programas de atención, formación e difusión sobre o sistema de protección de menores e, concretamente, das familias de acollida. Para nós isto é algo imprescindible, algo moi importante, e vamos a empezar xa con unha actividade que será unha charla o día 29 de xuño, ás 8 da tarde, no auditorio do Museo Valle Inclán. A charla estará impartida por membros da Asociación Galega de Familias de Acollida, Acougo. Entre outros aspectos, nela incidirase sobre as necesidades dos menores acollidos e tamén das familias acolledoras. Hai mucha gente que acoge niños de África e por el tema de que es temporal, en vacaciones, y aquí en Galicia se puede acoger un niño en vacaciones también, niños de aquí, hay una necesidad tremenda. Y la difusión va en condición de darnos a conocer, dar a conocer la medida del acogimiento familiar. Dende o Concello fan unha chamada a asistir a esta charla, que será aberta a toda a veciñanza. Debido ás medidas establecidas por mor da Covid, as persoas que desexen acudir deberán inscribirse previamente no Concello, a través do teléfono 981 83 27 64 ou no enderezo electrónico servizosociais@apobra.gal. O delegado do Goberno en Galicia, José Miñones, e o conselleiro de Cultura e Educación, Román Rodríguez, visitaron o IES as Insuas de Muros para coñecer os resultados do programa Educa en Digital que se veu desenvolvendo ao longo do ano neste centro educativo da man dos gobernos central e galego. Tanto José Miñones como Román Rodríguez destacaron o impulso definitivo que se deu á digitalización do ensino galego coa chegada da pandemia. O programa Educa en Digital permitiu distribuir nos preto de 1.000 centros educativos que existen en Galicia uns 14.500 ordenadores portátiles por valor de preto de 6.600.000 euros entre o alumnado daquelas familias con maiores necesidades económicas. Máis cousas, a editorial Galaxia premia a xornalista pontevedresa Sara Vila. A autora é a gañadora da quinta edición do Premio Illa Nova de Narrativa dirixido a menores de 35 anos. A obra que lle valeu o galardón é 8 días en Eva Cortes, que foi elixida por unanimidade polo xurado. Os seus membros destacaron a súa prosa sólida e o control do ritmo narrativo que mantén dende o inicio. Tamén o seu gran dominio da lingua. A novela conta a historia da xornalista Antía Ubeira, encargada de cubrir a desaparición dunha moza da súa cidade. Os descubrimentos que vai facendo sobre a vida de Eva Cortes fan que reflexione sobre a súa propia felicidade, as súas expectativas, desexos e obsesións. Na súa primeira novela, Vila repasa asuntos que afectan a todas as mulleres, como o desexo ou non de ser nai ou a independencia económica, que se mesturan co medo de saber que calquera pode converterse na muller desaparecida. Este non é o primeiro premio que recibe Sara Vila, xornalista compañeira do Diario de Pontevedra. No 2016 gañara o certame de relatos curtos Os Viaductos en Redondela e no 2019 o premio Comunicar en Igualdade por un artigo de opinión.
Cultura Noia presenta a plataforma Habelos Ainos. Trátase dunha ferramenta digital que pretende aglutinar toda a oferta cultural da vila. A proposta busca darlle visibilidade aos artistas locais e a través dela incentivar tamén a súa posible contratación. A Concellería de Cultura noiesa ven de dar un pasiño máis cara á promoción dos artistas locais e faino a través da creación dunha plataforma digital, Habelos Ainos. Nela, o artista ou grupo en cuestión, pertencente a distintos ámbitos, como poden ser a música, o teatro ou a fotografía, entre outros, pode explicar o que fai, servindo ademais de escaparate para a súa futura contratación. O que queremos especificar con esta plataforma era que todos os artistas de Noia, que son moitos, de moitísimas facetas, puderan poñer o seu currículum, a súa obra, os seus cachés, todo para que realmente houbera unha axuda máis directa e máis próxima, non si cabe, porque creo que é unha forma de axudar. Por exemplo, a nós sucedíanos en moitas ocasións que tiñamos que mirar un grupo de gaitas ou un grupo de ou un pintor ou, bueno, o que realmente as necesidades que tuveramos no departamento e sempre ibas ao local, non? E cando ti non tiñas esa necesidade, pois o que facías era metíaste pois en internet para saber quen estaría libre e en que momento, non? A proposta xorde do ámbito local, aínda que a idea é que poida estenderse tamén a outros concellos veciños. Eu creo que habendo unha plataforma de todos os concellos iremos moitísimo máis fortes. Creo que esta proposta se lle vai trasladar aos alcaldes e aos concelleiros de todos os concellos limítrofes para que realmente apostemos porque todos seamos conscientes do que temos en cada concello, non? Eu, en vez de posiblemente contratar un grupo para unha actuación que igual acabo, perdonado o localismo, pois contratando con un grupo de Ourense, pois igual non sei, que igual en Rianxo ou en Boiro ou en Muros, pois hai un grupo desas características, non? Aqueles artistas interesados en formar parte deste novo portal xa o poden facer a través da propia páxina habelosainos.com, enviando a solicitude correspondente. Din que a unión fai a forza. Estamos ás portas do San Xoán, na nosa contorna, unha das localidades onde se vive con especial devoción festeira e en Poio. Ali, máis alá das fogueiras e das sardiñadas, ten moito arraigo a tradición das ervas do San Xoán. A Asociación Ronsel levanos recuperando este costume. Desta volta, por mor da pandemia, a actividade redúcese a pequenos grupos, iso sí, mantendo toda a súa esencia e todas as súas propiedades purificadoras para espantar os espíritos. O San Xoán en Poio ole a cacharelas e as sardiñas, pero tamén a ervas purificadoras. 7 son as flores que lle dan a recendo unha noite que neste concello vívese con especial devoción festeira. Da recuperación desta tradición encárgase dende hai anos a Asociación O Ronsel. Cando empezamos na asociación quixémolo facer dun xeito que pudera chegar a máis xente, sabes? Porque non todo o mundo se dedica a ir a recoller as flores ese día, nin sabe que flores son, nin para que valen, nin nada. O colectivo organiza todos os anos unha recollida de flores. A actividade serve tamén para implicar a xeracións máis novas co obxectivo de non perder a tradición. Eso si non vas heredando dos maiores para os pequenos, a nós tamén fómolo heredando, non dos maiores para os pequenos, pero non en todos os lados se sigue heredando. Entón, nós o que quixemos, efectivamente, é darlle ese auge, porque é unha tradición que non se pode perder. Pero este ano a recollida de flores adáptase á situación sanitaria. O Ronsel deseñou a súa actividade pensando en grupos reducidos. Agora coa COVID temos que medirnos un pouco, pero bueno, pois este ano vamos a facer 2 grupos de 25 personas cada grupo, porque, normalmente, cando antes do COVID así, éramos 100 e pico de personas. Dende o Concello animan a participar na recollida de ervas e no resto de actividades propostas. O concelleiro de Festas explica que neste municipio a tradición do San Xoán vívese dun xeito diferente. En todo o concello se vive a festa de San Xoán con moitísima intensidade, non? Estos 2 últimos anos, pois co tema da pandemia, pois non podemos facer as grandes fogueiras, porque aquí se fan moitísimas fogueiras en todo o percorrido de todo o territorio do noso concello. De todas formas, a xente mantén a tradición de recoller as ervas para poderse lavar o día seguinte coas plantas aromáticas de San Xoán. E, é verdad que en Poio se vive intensamente, máis que ninguna outra festa, sin ninguna dúda. E agardan no concello poder recuperar o programa habitual dos festexos no vindeiro ano. Creo que a partir do ano que ven podemos voltar ás grandes tradicións, o que nos move con esta festa, a gran sardiñada, a gran fogueira, as fogueiras en todos os lugares. Date conta que aquí no noso concello, seguramente un día de San Xoán normal,
no percorrido todo o Concello estaríamos nas 60 e tantas ou 70 ou a veces hasta 90 fogueiras temos tido de grupos de veciños que se xuntan para tal noite, non? De momento, este ano manda a música no San Xoán de Pollo con multitude de propostas, entre elas Susana Seivane, Lucía Pérez ou Gustavo Almeida. E hoxe rematou o curso escolar, como ven sendo habitual, os centros organizaron esta xornada actividades festivas para darlle a benvida ás vacacións de verán. Iso si, os clásicos festivais quedaron desta volta reducidos a pequenas actividades grupais por precaución fronte a Covid. Nos hoxe despedimos o curso no Colexio da Armenteira en Meis, onde organizaron diferentes actividades. Este 22 de xuño significa para a rapazada a fin dun curso moi intenso e o comezo das súas merecidas vacacións de verán. Estamos no Colexio da Armenteira en Meis, onde decidiron darlle unha volta ao clásico festival de fin de curso. Por mor da Covid apostaron por organizar pequenas actividades grupais sen a visita dos pais e das nais. Outros anos era un poquinho máis multitudinario no sentido de que había pais, viñan os pais sobre todo, este ano non puido ser. Bueno, esa foi a principal diferencia. Entre as propostas que argallaron, unha busca do tesouro por equipos ou tamén un taller de deseño de camisetas. Puideron decoralas segundo os seus gustos. La camiseta del Real Madrid. Eu teño pensado facela tamén do Madrid. Tamén eres do Madrid? Madridista. E non prefires poñer un animal? Sí, un dinosaurio ou un conexo, non sei. No voy a dibujar nada, voy a hacer lo que se me ocurra. Porque no me gustan algunas plantillas, pero me ocurren muchas cosas. Un dinosaurio. Un dinosaurio, vas a facelo ti a man ou cunha plantilla? Con unha plantilla. As monitoras da actividade indican que a rapazada queda encantada con estas propostas. Elixen esa opción de taller, de todo moito máis pequeniño, moito máis para os rapaces e de un recordo, pois polo menos para este ano, para que se poida despedir por todo alto. E que tal é a resposta dos menos? Pois moi boa. Hablou unha das responsables de la fiestería que se encargou de organizar estas actividades. Trátase dun proxecto de recente creación impulsado por 3 emprendedoras veciñas de Meis. Recoñecen que nestes tempos organizar eventos non é doado. É moi complicado, pero a vez está sendo moi gratificante porque a xente quere, a xente gustalle que sigan as cousas e que se fagan, e sobre todo polos nenos. Todo polos nenos, porque, bueno, para nós que traballamos e nos dedicamos a isto, foron uns dos grandes sufridores pensamos que precisan moito de diversión, de xuntarse e de facer cousas máis alá das aulas. Neste Colexio da Armenteira despiden hoxe un curso marcado pola pandemia, recoñecen que foi duro, pero celebran que todo saiu segundo agardado. Supoño que noutros coles sería un poquinho máis complicado a organización, pero bueno, neste cole simplemente manter un pouquiño os grupos burbulla dentro da clase foi bastante sinxelo. O vindeiro curso en infantil e primaria vai arrancar o 9 de setembro. O artista Diego Giraldez volve expoñer parte da súa obra no Mosteiro de Poio. O creador presenta unha mostra composta por 17 pinturas e 3 esculturas. As pezas principais están dedicadas ao Camiño de Santiago. O artista Diego de Giraldez regresa ao Mosteiro de Pollo. O creador presenta unha nova exposición composta por 17 pinturas e 3 esculturas. Con esta mostra, o artista leva 37 anos expoñendo as súas creacións no Mosteiro pollense. A exposición se divide en 2 fragmentos. Unha na época rural, unha pintura que eu facía de 1980 ao ano 2000, e logo outra etapa que é unha etapa surrealista, que é a pintura onírica, que vai hasta o 2000 e pico. Aquí eu traballo outras etapas diferentes, o sea, teño outras etapas, pero nesta exposición non están mostradas. A peza fundamental da exposición é o símbolo ao camiño. O artista mostra a súa satisfacción por poder presentar as súas creacións no Mosteiro de Pollo. Esa sensación que alberga como a huella dactilar das persoas que han vivido por aquí, que han pasado por estes lugares, ¿no? Entonces é moi interesante porque conserva desde o antigo á actualidade, ¿no? Entonces me gusta e estou sempre moi interesado en expoñer aquí todos os anos. Dende o Concello destacaron a importancia da exposición para poñer en valor o Concello e axudar a promocionar o Mosteiro de Pollo. Pon en valor o noso patrimonio, o noso Concello e
e axuda a dar a coñecer a través da súa exposición, pois, como el di, pois, un entorno no que estamos, un entorno, pois, para os que nacemos aquí, pois, emblemático, xa un referente histórico como é o Mosteiro de Pollo, e eso axuda tamén a exposición de Diego a que isto todos os anos pois teña ese punto de encontro aquí da súa obra. A exposición de Diego Giraldez estará disponible no mosteiro durante todo o verán. O espazo conta con todas as medidas sanitarias para garantir a seguridade dos visitantes. Rematamos, señores, a actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado chega a información do tempo. Graciñas por estaren aí. Adeus.